Vivimos no concello lugués de Chantada, en pleno corazón de Galicia, un espazo de gran riqueza patrimonial e paisaxística. Fai 4 anos decidimos cambiar a explotación de vacas de leite pola produción ecolóxica de gando vacún de carne criada en liberdade. A nosa tenreira é totalmente natural e avalada polo Consello Regulador de Agricultura Ecolóxica de Galicia. Os tenreiros que nacen na nosa granxa críanse en réximen extensivo en total liberdade. Aliméntanse da erva dos verdes prados, que pola abundante humidade prácticamente se conservan todo o ano en óptimas condicións para a alimentación do gando. A súa carne caracterízase pola súa cor un pouco máis escura que a convencional e pola escaseza de grasa, motivo polo que un mes antes de sacrificalos se recollen na estabulación para que críen un pouco de grasa. Esta finca, tes algún nombre dela ou... Esta chamanlle, esta xuntouse en varios trozos, sí. Antes era máis pequena. Esta chamanlle Chousa da Cerrada. E por qué? Sabes por qué? Porque sei que estaba cerrada de salgueiros todo o redor. Sabes cantos usamos moitos salgueiros para cerrar? Sí, para cerrar os... Sí. E aquí están no brao prácticamente todo aquí, porque aquí teñen auga, ya que é un sitio bastante grande. Despois teño os restos das parcelas están cerquiñas, sobre medio kilómetro a redonda teño todo. Cando acaban aquí, pois pasos á seguinte, despois pasos á seguinte, e así hasta que volven chegar. E nada, o único resaltarche que son vacas criadas fora, os becerros están hasta os 6 meses fora, e aos 7 meses métense máis ou menos para dentro, para darles 2 meses de cebo, unha cousa así, máis intensivo, simplemente para que se engrasen un pouco máis. Porque probamos a deixalos sempre fora, pero tiñamos un problema que non collen nin kilos nin grasa. Entonces, pois, estamos metendo aos 7 meses. O pienso teñeno sempre a discreción, que é comideiros, e xentes gigantes. E, bueno, hoxe hai pouquinhos aquí, os outros están...